Provida é unha cousa que está fermentada, é un fermento e está cargado de bacterias, hongos dos bos, levaduras, porque está fermentado. Entón, se mezclamos un probiótico con un antibiótico, que é a mel, se collemos mel e o botamos aquí, o mel vai a combatir hongos, levaduras, bacterias, e vai a matar os beneficios do kéfir. É como se se contrarrestaran un ao outro, por separado. Estupendo, pero mezclalos no estómago ao mesmo tempo non é o mellor, porque un é probiótico, provida, e outro é antibiótico, atácalle á vida desas pequenas bacterias. Entón, o que che